Ás 9:30 da mañá arrancará o campeonato coas probas individuais, mentres que pola tarde, a partir das 3, disputarase a competición por equipos en todas as categorías, de alevín a veterano. Polas mañás serían o que son as individuales, as competicións individuales. Hai deportistas de todos os niveles, ademais desde alevín hasta veterano. Temos deportistas de todos os niveles que acaban de empezar, como deportistas moi consolidados, incluso algún olímpico seguramente que poda competir nesta ocasión, e algún que fora olímpico anteriormente xa nos seus tempos mozos, pero, bueno, eso, recalcar que hai ese poder de convocatoria que tivemos. Pola tarde o máis chamativo é que son as competicións en equipos. Seguramente a xente está acostumbrada a ver a xente remando no gimnasio nunha máquina de remo, que é o ergómetro, entonces, bueno, non sabe o que é a competición en equipo. Isto é moi animado, son simplemente 1000 metros, pero está digno de ver, é moi entretenido. Dende o Club de Remo Mar de Noia quixeron agradecer a confianza depositada pola Federación Galega na entidade para organizar esta competición que xa bateu récord de inscricións. Estamos moi contentos porque as inscricións son moi elevadas, hai deportistas de todas as categorías e tamén é un evento inclusivo porque vai haber deportistas de diferentes capacidades, co cal vai a ser tamén un evento inclusivo. Entre os máis de 1000 competidores haberá unha nutrida representación local con 16 remeiros nas distintas categorías que aspiran a subir ao podio.